normalización del galego de Asturias y editamos un libro, un informe lingüístico, e el motivo deste acto é que os representantes da Xunta e colaboradores expliquen el contido deste libro. Eu simplemente vou fer a presentación. Está con nosotros Moisés Cima, presidente da Xuntar, mediador comunicativo, e criouse en Mouguías, Coaña, e estudiou en Navia. E Moisés Cima, natural, criouse en Mouguías, Coaña, é presidente da Xuntar, mediador comunicativo e poeta en gallego asturiano. Ten el premio Fernán Coronas de poesía. Xavier Barcia, natural de Ilao, doctor en lingüística xeral por la Universidade de Oviedo, e ten uns importantes estudios cos que fexo el doctorado sobre el erudito e lingüista Dámaso Alonso. E despois temos a Natalia Jardón, que aparte de estudios de filoloxía na Universidade de Oviedo e especializacións no País Vasco, ten un doctorado por la Universidade de Tromsø en Noruega en lingüística xeral, e agora fai estudios de investigación na Universidade de Viena. Eu soy Enrique González e soy natural de Boal, soy membro da Xuntar e tamén escribo en galego asturiano ou galego de Asturias. Antes de comenzar, vou fer sempre as referencias el motivo porque el marco normativo que nos avala. A Constitución del 78 aprobou, además de constituir el castellano como idioma oficial del Estado, permitiu que as comunidades autónomas declarasen oficiales, cooficiales, nos seus respectivos territorios, os idiomas que pertenecían al Estado español nas respectivas comunidades autónomas. En el caso de Asturias, en el año 81, cuando se aprobó el Estatuto de Autonomía, el Estatuto de Autonomía lo único que dixo, que estableció, foi lo siguiente: el bable gozará de protección, promocionarase el seu uso, a súa difusión nos medios de comunicación e el seu enseño. El Estatuto de Autonomía, cando se fexo, non mencionou el gallego de Asturias. El legislativo asturiano, a Xunta del Principado, non se acordou, ou non lo sabía, ou non se quixo acordar, non lo quixo saber. Tuvieron que pasar 17 anos. El Principado iniciou as súas campañas de difusión del asturiano. En el occidente asturiano naceron as primeiras reivindicacións e as primeiras protestas, porque claro, el gallego de Asturias non estaba contemplado. 17 anos despois aprobouse a Lei de Uso del Bable, que establece por primeira vez na historia el reconocimiento del gallego de Asturias. E pon: el réximen de protección e respeto, tutela e de desenvolvemento establecido por esta lei para el bable o asturiano extenderáse mediante regulación especial al gallego asturiano nas zonas que ten carácter de modalidade lingüística propia. Esta é a primeira vez na historia que mediante a lei aparece el gallego asturiano. Esta lei é un desarrollo del Estatuto de Autonomía, lo que quer decir que a protección del Estatuto de Autonomía queda ampliada a nosa fala tamén. Al pouco tempo, nel ano 2000, el Parlamento Español, el Congreso dos Diputados, ratificou un tratado que se chama a Carta Europea de Linguas Regionais e Minoritarias. Esta carta ten como base protexer e fomentar as linguas minoritarias ou regionais. Ese reconocimiento entende esta carta que é a expresión da riqueza cultural e el respeto del área xeográfica de cada lingua minorizada, e establece a necesidade de que se establezcan medidas resolutivas de promoción destes idiomas. Esta carta tamén europea, este tratado internacional que integra el marco constitucional español,
considera el dereito a utilizar as linguas minoritarias ou regionales na vida privada e na vida pública un dereito imprescriptible, de conformidade cos principios, establece a Carta, del Pacto Internacional de Dereitos Civiles e Políticos das Nacións Unidas e de conformidade co espírito del Convenio del Consello de Europa para a protección dos dereitos humanos e das libertades fundamentales. Estamos falando, por tanto, que cando os ciudadanos reclaman e piden el poder exercer os seus dereitos lingüísticos, estamos falando de dereitos fundamentales e estamos falando dun marco constitucional español que establece a obligatoriedade dos poderes públicos de protexer, respetar e garantizar ese uso, tanto privado como público, nas institucións, nos medios de comunicación, na enseñanza. Esta norma, esta Carta Europea, establece, así pos, el reconocimiento das linguas, el respeto da súa área xeográfica e tamén establece, e leo, traducido máis ou menos ao galego de Asturias, el mantenimento e desenvolvimento das relacións nos ámbitos que abarca esa carta, todos os dereitos en enseño e demás que implica, entre os grupos que empleen unha lingua regional ou minoritaria e outros grupos del mismo Estado que falen unha lingua utilizándola de xeito idéntico ou parecido. Esta carta, cando la fixeron, non estaba pensando en Leonavia, pero esta é a nosa circunstancia. Que temos un idioma que hai outros grupos del Estado que falan de xeito parecido ou similar. E además, esta norma establece expresamente que el respeto del área xeográfica dos idiomas fairase actuando de tal xeito que as divisións administrativas xa existentes ou novas non sean obstáculo para o fomento da lingua regional ou minoritaria. Este é o noso marco legal. Temos a lingua regional minoritaria propia de Asturias, como asturianos temos el dereito a falar el noso idioma, e é un idioma que non se circunscribe exactamente ao marco administrativo. Temos outra fronteira como todos os idiomas del mundo. Entón, bueno, paso a palabra a Moisés para empezar a explicar el contido deste informe lingüístico que presentamos. Bueno, boas tardes e moitas gracias a todo o mundo por vir. Bueno, primeiro vou comentar un pouco lo que é a asociación Axuntar. Axuntar pois nace unha asociación que ten menos dun ano, unha asociación ben nova, e reunímonos un pouco gracias a, bueno, a moita xente, pero gracias a aquí que fixe unha xuntanza en Roxíos, en Boal, de distinta xente preocupada polo noso territorio, preocupada polo noso idioma, preocupada pola nosa vitabilidade como territorio, e de aí alguna xente e outra xente que non estaba, pero que forma parte dese espírito, foi pensando, pois imos fer unha asociación para traballar por esta lingua nosa, e fomos axuntando pouco a pouco e formalizamos a asociación. Somos unha asociación, como comentou Quique, que ten un interés único, que é a reivindicación del gallego de Asturias. Eu sou moi consciente de que esta denominación xenera moita polémica en moita xente, e entendemos, bueno, despois os filólogos van a explicarnos máis a detalle, porque para eso son filólogos, e pues, eu, por desgracia, soy un profano, pero un profano con moito interés de aprender de ellos, non? É unha cousa que xenera polémica, pero que non debería xenerala, e que afortunadamente na xente máis nova eu penso que xenera cada vez menos polémica. Hai un historial de filólogos, aquí falamos del informe pues, desde Munt en 1887, Menéndez Pidal en 1906, Rodríguez Castellano en el 48, en el 54 y en el 57 en distintas publicacións, xa máis recentemente Alarcos, que é unha persona ben reconocida en la Universidade de Vieu, en el 78, en el 96,
xente que agora defende dende posicións políticas outras posturas, pero dende posicións filolóxicas que conoceron a afiliación lingüística da nosa lingua, como García Arias, como Ana Cano, hasta o ultimísimo estudio de transición lingüística de Leonavia, da Universidade de Oviedo, con estudiosos de aquí, del propio Leonavia, e con estudiosos del Centro de Asturias. El que todos estes estudiosos chegan á conclusión é que a nosa lingua forma parte del corpus gallego-asturiano. Digamos que a península partes en trocíos, e temos un trocín onde se fala gallego-portugués, un trocín onde se fala asturiano-leonés, un trocín onde se fala castellano, un trocín onde se fala euskera, un trocín onde se fala navarro-aragonés e un trocín onde se fala catalán. E isto non é unha realidade, a cuestión filolóxica prefiro que falen ellos, pero a nivel social, isto non é unha realidade que seña única. A nosotros gustanos moito sentirnos únicos. A xente na Leonavia gustanos moito dicir a nosa fala é única, a nosa realidade. E está ben que sentir que a nosa fala é única, porque todas as linguas son únicas, todas as realidades son únicas, e está claro que si mañá el noso xeito de falar desaparece, nosotros como sociedade